O vindeiro día 19 de abril chegará aos cines unha nova entrega das aventuras dos cuñados máis cuñados de toda Galicia. Unha produción de Portocabo que conta de novo co patrocinio da Deputación de Ourense e que onte tivo a súa preestrea no Teatro Principal. Antes puidemos falar co seu equipo nesta segunda entrega. O director é Luís Avilés, que nos contou a complexidade de rodar comedia. A comedia é moi complicada porque tens que contar con cousas que o mellor outro tipo de xénero non te deixa ou te deixa menos marxe, non? Ou podes planificar acercándote a un resultado final. Na comedia non, na comedia o mellor un ensaio sale dunha maneira e esa mesma secuencia ensaiada despois aparecen cousas novas que tens que saber un pouco aproveitar para que a película medre, non? E isto sucedeu en todo o proceso desta peli. É dicir, unha cousa era o que estaba escrito no guión, que xa de por sí estaba moi ben, pero unha vez que acollían os actores ou as actrices, aparecían cousas das que te enamorabas e as que non podías renunciar. No elenco repiten os protagonistas que xa forman parte dunha gran familia. Que en Galicia temos a sorte, de momento, de que somos todos como unha gran familia, aínda que algúns nos levemos mal, pero en xeral eu me sinto moi orgullosa dos meus compañeiros e os coñezo as súas familias e é moi bonito traballar así, a verdade. Non é igual que cando vas a outra cousa que non coñeces a ninguén e te sintes sempre como unha extraña, non? E bueno, hai un mínimo estrés de chegar, adaptarse. Aquí, como, bueno, eu coñezo a Touri desde hai moitísimos anos, a Fede, a Miguel desde hai moitísimo, a María, a Eva, Fosco, Araceli, a guionista, Luís Avilés, é que os coñezo a todos e coñezo as súas familias, o sea que para min é como traballar nunha pandilla ou nunha familia. Realmente foi fácil ser familia porque son como unha pequena familia, non? De alguma maneira. E se falamos de inspiración non hai que ir moi lonxe para buscala. Sí, evidentemente, pois, foise creando Modesto, un pouco tamén en contraposición con eles dous, non? Porque é como creo que tamén se crean os personaxes, non? Sempre actuando pois, cos compañeiros, que agora todos sabemos que hai cuñados pola rúa nas nosas familias, amigos, hai xente así por todas partes. Entón, pois, eu creo que o máis bonito dos actores e das actrices é que, abrindo un pouco os ollos e os oídos, temos todo para crear personaxes, para darlle vida, non, o que nos fan, o que nos escriben, e bueno, pois eso, Modesto é un máis que anda por aí pola rúa. Mas Cuñados promete facernos rir, desta volta cunha nova trama e co Entroido ourensán polo medio.